Ola, son Lucía de primeiro B e hoxe vou a facer un pequeno resumo do libro Xelís, o guieiro das botellas de mar, de Rosa Aneiros. Xelís é un neno que ten unha perna invisible, ao que lle encanta pescar botellas. Un día foi ao mar a pescar e encontrou unha que tiña un aspecto un tanto raro. Abriuna e tiña unha ubicación. Foi voando nun paxaro e atopou unha casa na que vivía un avó e a súa neta. A parte disto, Xelís ten outro obxectivo: eliminar a illa de lixo que recubre o Trick. Se queres saber que pasa ao final, le o libro. O meu persoaxe favorito é Xelís, porque é moi valente e a pesar de todo non se rinde. A súa escritora é Rosa Aneiros. Gañou numerosos premios e publicou libros como Catro plumas de dinosaurio, A noite das cebolas ou Tres bichocomas, Dúas illas e unha serea. Adeus!